O 15 de febreiro de 1977, os labregos das Encrobas, no concello de Cerceda, protagonizaban unha das maiores revoltas que se viviron na transición en Galicia. Homes e mulleres enfrontábanse abertamente á Garda Civil. Negábanse a abandonar as súas terras, expropiadas para que Fenosa construíse a central térmica de Meirama. Naquelas terras expropiadas, érguese desde hai 30 anos a central térmica de Meirama. Para producir electricidade, as súas chemineas botan ao aire o 10% de todo o dióxido de carbono que se emite en Galicia. Digamos que Meirama pode ser un exemplo dos custos sociais e ambientais que tivo para Galicia a instalación de certas industrias. Pero a industrialización tamén tivo os seus beneficios. Diso imos falar neste capítulo, dos custos e dos beneficios que tiveron para Galicia a forza modernizadora das máquinas e a industrialización. O peso da agricultura sobre calquera outra actividade foi unha constante na nosa historia. Pero nin o mundo urbano nin o rural foron alleos á actividade artesanal manufactureira. No século XVIII, unha de cada 3 familias galegas realizaba algunha actividade deste tipo, como fiado, tecido ou olería, con destino á venda. Había manufacturas dispersas no rural, ferrerías, canterías ou fabricantes de curtidos e olas. Pero, de todas elas, a máis importante foi a produción de liño. No século XVIII, a industria téxtil de carácter doméstico era a máis destacada de Galicia e dáballe traballo a unhas 75.000 familias. Tratábase dunha ocupación auxiliar sobre todo das labregas. Realizábanse tecidos de liño non só para consumo propio, senón para vendelos fora, a Castela e a Andalucía. Aquí no Castelo de Vimianzo podemos ver como era todo o proceso da fabricación do liño. O caso é que o protagonista da nosa primeira historia, o Marqués de Sargadelos, conseguiu parte do seu capital grazas ao comercio do liño. Cos cartos conseguidos con ese comercio, construíu os que serían os primeiros altos fornos de España que lle deron fama e riqueza e que despois derivaron na industria da louza que chegou ata os nosos días. Antonio Raimundo Ibáñez, futuro Marqués de Sargadelos, é un fidalgo asturiano que vive desde os 18 anos en Ribadeo, un porto importante na Galicia da época. Dedícase ao comercio marítimo no que empezou importando viños e augardentes cataláns. Agora está inspeccionando, xunto co seu socio compostelán, Xosé de Andrés García, un cargamento de liño que acaba de chegar procedente do Báltico á aduana de Ribadeo. Nos últimos anos, a demanda de lenzos galegos medraba, tanto nos mercados casteláns como nos ultramarinos, grazas á apertura do Porto Coruñés ao comercio directo con América en 1765. Co aumento da demanda de tecidos, o liño producido en Galicia non era suficiente. Por iso, impórtase de Riga e de San Petersburgo. Ibáñez conseguiu permiso da Coroa para ese comercio. Unha vez á semana, as fiandeiras van ao almacén central de Ribadeo. Alí, obteñen o liño que solicitan e volven días despois cos lenzos xa elaborados. Este é o edificio da antiga aduana de Ribadeo, onde Ibáñez fixo bons negocios. Cos cartos gañados, construíu un alto forno. E por que un alto forno? Pois porque daquela, na comarca había moita tradición de traballar o ferro e había unha gran demanda dese metal. As ferrerías tradicionais concentrábanse nas áreas montañosas de Ourense e Lugo, zonas próximas ás vetas de ferro e a grandes bosques necesarios para fabricar carbón vexetal que serviría de combustible. Tamén necesitaban auga de ríos como forza para mover os enormes martelos de fundición. Esta ferrería da Penacova é un exemplo das ferrerías tradicionais que xa funcionaban no século XVI e que seguían traballando no XVIII, cando Ibáñez tentou superar tecnolóxicamente este tipo de instalacións e construir un alto forno como os ingleses, algo totalmente novo en España. E o caso é que conseguiu o seu obxectivo cando obtivo o permiso real en 1791. Antonio Raimundo Ibáñez, o seu socio Xosé de Andrés García e o enxeñeiro Francisco Richter estudan os planos da fábrica de ferro de Sargadelos.
As obras están a piques de rematar despois de 3 anos de traballo intenso. Esas obras incluían non só o alto forno, senón presas e canles, carboeiras, almacéns e tamén casas para os obreiros. Ían necesitar uns 200 homes para poñer en marcha a siderurxia, moitos máis ca nunha ferrería tradicional. Van contar ademais coa axuda de técnicos procedentes do País Vasco, que son recibidos polo propio Ibáñez. Os técnicos ocuparánse da fundición e do moldeo do ferro. Ibáñez quere informar a todos dun cambio de plans fundamental. Sargadelos non vai fabricar, como se pensaba nun principio, olas para colgar nas gramalleiras, senón que vai fabricar municións. O exército quere asinar un contrato por varios anos para que Sargadelos lle produza material bélico. España está en guerra con Francia e as fundicións vascas e pirenaicas destruíronse. Así que Sargadelos é unha boa opción. O certo é que nos seguintes anos a fábrica só elaborará municións. Estas ruínas son o que queda daqueles altos fornos de Sargadelos, aínda que tamén sobreviviu ao paso do tempo a rede de canalización de augas do río Xunco e os bosques do arredor. Aqueles bosques foron o grande motivo de conflicto entre Antonio Raimundo Ibáñez e os campesiños da zona. Os altos fornos de Sargadelos eran do tipo común en Inglaterra. Utilizaban carbón vexetal que se obtiña mediante a combustión de cantidades inxentes de madeira. Baixo protección do exército, Sargadelos podía explotar un bosque enorme de 1.500 hectáreas, que equivalería a unha quinta parte da superficie actual do concello de Cervo. Estes bosques que eran comunais pasaron a depender de Ibáñez, que lle restrinxiu o seu uso aos labregos. Os campesiños xa non podían cortar libremente leña para as súas casas. E, ademais, non só iso. Tiñan que carretar leña e mineral para Sargadelos varias xornadas ao ano. Ese abuso provocou un motín. En 1798, 4.000 asaltantes armados con todo tipo de apeiros saqueaban e incendiaban os altos fornos de Sargadelos. Na súa maioría eran labregos da comarca, pero tamén acirrando a multitude había curas e fidalgos que vían na industria unha competencia aos seus privilexios. Aquí vemos representacións do que pasaría a historia como Marqués de Sargadelos aínda que nunca tomase posesión do seu título. Antonio Raimundo Ibáñez non só conseguiu sobrevivir ao motín, senón que ademais reedificou os altos fornos e construíu unha fábrica nova, a de Louza. Nas estanterías do museo que leva o seu nome podemos ver pezas orixinais daquela fábrica que se creou en 1804 e que sería un dos últimos logros do Marqués e o que lle daría sonata aos nosos días. Pero non puido disfrutala. As tropas inglesas, aliadas das españolas, acaban de entrar en Ribadeo e Ibáñez teme pola súa vida. O pobo acúsao de apoiar os franceses que días antes ocuparan a vila. En Ribadeo hai moita confusión e tumultos, así que Ibáñez decide fuxir. Pero logo lle sae ao paso unha turba dirixida por veciños cobizosos e pola interesada curia de Mondoñedo e que conta co beneplácito dos aliados ingleses. No ataque, acaban coa vida do Marqués. Naquelas circunstancias nunca aclaradas, morría Antonio Raimundo Ibáñez. Coa súa morte, iniciábase a decadencia dos altos fornos que pasarían por diferentes etapas ata a súa desaparición definitiva en 1875. Pero por que fracasaron os altos fornos de Sargadelos? E por que aquela industria pioneira non se estendeu por toda Galicia? Básicamente porque non había suficiente materia prima. Non había ferro dabondo para unha gran siderurxia. Unha fábrica como a de Sargadelos consumía ao principio unhas 4.000 toneladas ao ano. Pero se quería medrar, necesitaba bastante máis. E os xacementos da zona non eran tan ricos. De feito, en Galicia sí había xacementos de ferro importantes coñecidos desde a antigüidade. Pero o certo é que os nosos veciños asturianos e os vascos tiñan reservas meirandes, uns de carbón e outros de ferro. A fábrica de Louza, igual que a siderurxia, pechaba en 1875, pero grazas ao traballo de homes como Luís Seoane ou Isaac Díaz Pardo, o proxecto de Sargadelos renacía en 1968. Esta nova fábrica de cerámica situouse moi preto da antiga. Hoxe, a cerámica de Sargadelos e os seus deseños perviven como un símbolo da identidade cultural do noso país. Empezábamos esta primeira historia contando como se fixo rico o Marqués de Sargadelos en parte grazas á industria do liño, pero que pasou con esta industria?
A manufactura do liño foi barrida pola do algodón. Teas inglesas e belgas elaboradas en fábricas invadiron os mercados españois e desaloxaron os lenzos galegos menos competitivos ao tempo que se perdía o mercado colonial. E a partir de 1840, as teas de algodón catalás acabaron por afundir o sector. De todos os xeitos, houve algunhas iniciativas no sector téxtil en Galicia durante o século XIX. É o caso desta fábrica de tecidos de algodón en Xuvia, que se inaugurou en 1878, que pasou por diferentes etapas e que perviviu ata a actualidade. Pero, en realidade, a industria máis importante de Galicia no século XIX non tivo nada que ver nin cos lenzos, nin co ferro. A industria máis importante do século XIX veu do mar, por iso estamos na illa de Arousa, onde a fábrica de conservas de Godai, que se inaugurou en 1879 e que hoxe se está a converter nun museo. Polas súas dimensións e polos cambios que introduciu supuxo un punto de inflexión na historia da industria en Galicia. Por exemplo, empregou as máquinas de vapor. O vapor e as chemineas foron os símbolos visibles da industrialización. A pesca foi realmente o primeiro sector da economía galega que se organizou dentro das pautas de produción capitalista. Ou sexa, introduciu a maquinaria, o traballo asalariado e estendeu a produción a grande escala para competir nun mercado internacional. A partir de 1880, expándese o sector conserveiro e convértese no motor que transformou a pesca e tirou doutras industrias auxiliares, como as fábricas de envases, de cordas ou de xeo. Pero, por riba de todo, a conserva impulsou un sector con tradición grande en Galicia, a construcción naval. Estamos en Cabana de Bergantiños, onde aínda existen varadoiros como este que se dedican á construcción de barcos de madeira ao xeito tradicional, como nas antigas carpinterías de Ribeira. Aquelas carpinterías a comezos do século XX construían sobre todo dornas, gamelas e traíñas, pero empezaron tamén a construir cascos máis grandes para os estaleiros de Vigo. Aqueles estaleiros deron un salto significativo na construcción naval, o paso da vela ao vapor. Diso trata a nosa segunda historia de hoxe. O enxeñeiro e empresario vigués Xosé Barreras Masó xa rematou o deseño do que vai ser o seu próximo proxecto industrial, un novo motor de vapor para os seus barcos de pesca. Xosé Barreras pertence a unha familia de armadores e empresarios da Salga da Sardiña. Proceden de Cataluña e levan asentados en Galicia desde 1818. El, cos seus irmáns, é propietario dun estaleiro, de empresas conserveiras e tamén ten negocios no transporte de mercadorías. Esta diversificación permítelle correr riscos e introducir innovacións nas súas empresas. No estaleiro da súa propiedade, situado no areal vigués, construense os barcos de pesca con madeira do país, carballo e piñeiro. Despois colócaselle o motor, porque xa dende 1895, cando se creou o estaleiro, os barcos saen con motores, importados na súa maior parte de Inglaterra. Xosé Barreras fala co mestre do taller de máquinas, Manuel do Pico. Infórmao do seu proxecto. Quere empezar canto antes a construir no areal os seus propios motores de vapor, e para iso necesita os mellores obreiros cualificados. Barreras pediulle a Manuel do Pico que faga unha selección dos traballadores. Ten que contar con eles canto antes. Aqueles estaleiros, igual que as fábricas de conserva e as industrias auxiliares, precisaban moita man de obra. Barrios enteiros, como a este de Teis, convertéronse a principios do século XX en zonas proletarias que recibían homes e mulleres do campo que viñan traballar ás cidades. E pouco a pouco, eses traballadores foronse asociando sindicalmente para defender os seus dereitos. Nunha pausa do traballo, Manuel do Pico, o xefe do taller de máquinas de Barreras, reúnese cos compañeiros da fábrica, moitos deles afiliados á UGT. Preocúpalles a mellora das condicións salariais, conseguir o descanso dominical, vacacións pagadas e, sobre todo, lograr a xornada laboral de 8 horas. Eles traballan máis de 10 horas diarias. Pero, en concreto, agora están moi preocupados pola fabricación dos motores novos de vapor. Temen que haxa accidentes laborais como sucedía coa construcción das caldeiras, xa que algunhas estoupaban.
Por iso, queren que o xefe de taller lle transmita esa preocupación a Xosé Barreras. A altura de 1920, só estaban empregadas na industria 61.000 persoas, un 7% da poboación activa, fronte aos case 700.000 ocupados no agro e na pesca, o que representaba o 93% dos traballadores. O proletariado concentrábase na Coruña, onde radicaba a maior fábrica por número de empregados, a de tabacos. En Ferrol, co seu arsenal militar que lle daba traballo a case 2.000 obreiros na construcción naval. E Vigo, onde estaban instaladas as principais fábricas de conserva e os estaleiros privados. Ata finais do século XIX non se espallan as asociacións obreiras vinculadas ao anarquismo ou ao socialismo. De todos os xeitos, a etapa máis activa do movemento obreiro en Galicia non se viviría ata a Segunda República. Sería precisamente en 1935 cando a folga no sector metalúrxico mantivo paralizada Barreras durante máis de 3 semanas. Despois, implantaríase a xornada laboral de 44 horas semanais e outras medidas, pero todo isto sucedía anos despois da historia que estábamos a contar. Así que volvamos a 1908 e vexamos que pasou con Manuel do Pico e con Xosé Barreras. O xefe do taller de máquinas, Manuel do Pico, tal como quedara, informa ao patrón dos homes máis preparados para fabricar os novos motores de vapor. Pero tamén lle fala da preocupación e dos medos dos obreiros por posibles accidentes laborais. Xosé Barreras asegúralle que el mesmo e outros enxeñeiros de confianza supervisarán a fabricación das novas máquinas. O taller debe estar tranquilo. Haberá máis traballo e empregaránse máis homes. Pero na construcción naval, as melloras non chegarían ata moitos anos despois. Aínda así, o desenvolvemento do novo motor saíu adiante. Estamos a bordo do Idria II, o único barco de vapor en funcionamento en Galicia. O seu casco é dos anos 60, restaurárono e agora está destinado a funcións turísticas e de promoción cultural. A máquina do Idria é semellante ás que saían dos estaleiros de Barreras a comezos do século XX. Estes motores dabanlle vida aos vapores chamados tipo Vigo, que tiveron un éxito extraordinario. Os barcos de vapor fabricados por Barreras medían de 14 a 24 metros de eslora. Eran barcos rápidos e cun moi bo navegar. Por iso se espallaron por todo o litoral galego e español. Dos primeiros estaleiros de Barreras no areal saíron entre 1892 e 1918 nada menos que 400 vapores. Despois, os estaleiros trasladáronse ás novas instalacións de Coia. Alí, a partir de 1927, comezaron a fabricarse os cascos dos barcos en aceiro. Hoxe en día, este estaleiro de Barreras segue sendo un referente na construcción naval do noso país, e aquí seguense facendo barcos como este. Pero, recapitulemos. Vimos xa que os estaleiros, as conserveiras e as industrias auxiliares foron o motor da industria en Galicia. A pesar destes éxitos, Galicia seguía sendo a comezos do século XX unha zona escasamente industrializada. Pero houbo un sector ao que non chegamos con atraso, o da electricidade. Esta central hidroeléctrica de Belesar é unha das 4 de maior produción de Galicia e tamén de España. Da xénese deste encoro falaremos máis adiante, pero se cadra agora deberíamos deternos na historia do sector, porque as eléctricas foron moi importantes para a economía do país e tamén para a diversificación da industria. Pero como vimos no caso do Marqués de Sargadelos e de Xosé Barreras, as eléctricas tamén tiveron os seus custos. Os galegos desde antigo empregaron a auga como base da súa produción enerxética. Era lóxico no país dos 1000 ríos. A nosa orografía permitía que a auga se utilizase como forza nos muiños e nas ferrerías. Pero, curiosamente, a primeira central eléctrica de Galicia foi térmica, ou sexa, producía a electricidade a partir da combustión de gas e carbón, e non usando a forza da auga. Aquí, na Praza da Verdura, en Pontevedra, estaba situada aquela central pioneira. Pontevedra pasou a ser unha das primeiras cidades con iluminación pública, mesmo antes que Madrid. Aquela central suministraba electricidade a 250 lámpadas situadas por toda a cidade.
Nos anos seguintes, outras centrais, financiadas por empresas privadas, puxéronse en funcionamento. Logo chegou a luz á Coruña, a Lugo, a Ferrol e pouco a pouco ás principais vilas galegas. A electricidade era o símbolo das cidades modernas, antes alumeadas por febles luces de gas. Case todas estas centrais eran térmicas, cunha capacidade de produción moi reducida e co principal obxectivo da iluminación pública. Chegados a este punto, a pregunta sería: por que, sendo Galicia o país dos 1000 ríos, as centrais eran térmicas e non hidroeléctricas como esta? Pois porque a finais do século XIX non existía aínda a tecnoloxía axeitada para levar a electricidade desde os lugares onde se producía ata as cidades. É dicir, non había liñas de alta tensión como a estas que saen do encoro de Belesar e que poden levar a electricidade a centos de kilómetros. Por iso, as empresas non se arriscaban a establecerse a máis de 3 ou 4 kilómetros do centro das cidades. Ata principios do século XX non comeza a etapa propiamente industrial do sector eléctrico. É entón cando varias empresas construen xa centrais hidroeléctricas con maior potencia e van vender a súa enerxía nun radio duns 20 ou 30 kilómetros, grazas ao avance no transporte da enerxía. Suministraban electricidade para a iluminación, para as liñas de tranvías que se inauguraban na Coruña e Vigo e tamén para algunhas industrias. A central hidroeléctrica do río Velelle en Fene construíuse en 1901 e suministraba de electricidade aos estaleiros e a cidade de Ferrol. Nun principio, as centrais como esta construíanse aproveitando os saltos de auga, é dicir, os desniveis naturais dos ríos. Pero o caso é que avanzado o século XX fíxose necesario ter saltos máis grandes. E aí houve un proxecto clave. Diso vai tratar a nosa seguinte historia. Ricardo Rodríguez Pastor é copropietario e xerente do Banco Coruñés Sobrinos de José Pastor, un dos máis importantes grupos financeiros daquela en Galicia. Está reunido no seu despacho con Marcelino Blanco, director doutra destacada entidade bancaria, Fillos de Olimpio Pérez, radicada en Santiago. Á reunión súmase Venceslao Fernández Garra, que é quen posúe a concesión do Salto do Tambre. Os tres teñen intereses comuns. Os banqueiros son accionistas maioritarios de diferentes empresas eléctricas en Galicia. Saben que cada vez hai máis demanda de electricidade, sobre todo por parte das industrias da Coruña e de Vigo. Pero tamén saben que para cubrir esa demanda necesítase a construcción dunha gran central. E isto pode ser un bo negocio, pero custa moitos cartos. Así que é necesario unir recursos. Están dispostos a fusionar as súas empresas eléctricas e a financiar unha gran central, a do Tambre. Esta central será a maior de Galicia. A construcción do Salto do Tambre provocou o maior proceso de concentración empresarial ata daquela. Os distintos grupos eléctricos participados por bancos fusionáronse na Sociedade Xeral Galega de Electricidade, que en 1930 controlaba o 76% da electricidade vendida en Galicia. Esta sociedade foi o xermolo da futura Fenosa, que impulsara Pedro Barría de la Maza. Estamos onde a central hidroeléctrica do Tambre, preto da desembocadura deste río, no concello de Noia. Este edificio que deseñou Antonio Palacios segue sendo hoxe un exemplo de arquitectura industrial e segue albergando a principal maquinaria da central, as turbinas e os cadros eléctricos de control. Esta central leva funcionando desde 1927. Ricardo Rodríguez Pastor e Marcelino Blanco pasean polas beiras do Tambre con Antonio Palacios. Este último, nado no Porriño, é un dos arquitectos máis destacados de principios de século en España, autor, entre outras obras, do Teatro García Barbón de Vigo. Polo seu prestixio encargáronlle o deseño do edificio principal da central hidroeléctrica do Tambre. Os banqueiros pretenden que o edificio este á altura do proxecto. Informan a Palacios de que está previsto que a central xere 100.000 kWh, unha produción moi elevada que permitirá suministrar electricidade ás comarcas de Ferrol e, sobre todo, á de Vigo. En 1928, a central do Tambre comezaba a producir enerxía. Os banqueiros vían realizado o seu proxecto,
e a partir de entón esperaban, como así foi, obter resultados económicos importantes. Na cidade de Vigo, as casas de 4.000 abonados empezaban a recibir corrente eléctrica. Barrios enteiros podían, por fin, apagar os candís. Pero o certo é que o proceso foi lento e no rural, ata non hai moitos anos, non había electricidade. E isto ocorría mentres nos convertíamos en grandes produtores de enerxía eléctrica que se distribuía por toda España. O proceso de fusión de empresas eléctricas que se iniciara nos anos 20 coa construcción do Salto do Tambre culminou en 1943 coa creación de Fenosa, Fuerzas Eléctricas del Noroeste, que pronto conseguiría o monopolio do sector en Galicia. Detrás de Fenosa estaba o Banco Pastor e á súa cabeza Pedro Barrié de la Maza. A partir de finais dos anos 40 comeza a compulsiva construcción de encoros nas concas do Sil e do Miño. E o réxime franquista vai vender estes proxectos como símbolo de progreso publicitado nas crónicas do Nodo, o noticiario cinematográfico da época. Chegado a este punto, deberíamos preguntar que significou a construcción dos encoros para Galicia. Os custos coñécenos ben aqueles que se viron afectados directamente, como os veciños de Portomarín. Hoxe podemos ver os restos das súas casas anegados polo encoro de Belesar. As fotos antigas de Portomarín permítenos lembrar con nostalgia como era a bella vila xacobea antes de ser sepultada polas augas en 1963. Casas, hortas, campos de labranza, viñas e moitas historias quedaron sumerxidas debido á construcción do encoro de Belesar. Só se salvou a igrexa románica de San Xoán, que pedra a pedra se trasladou ao Monte do Cristo. Neste emprazamento construíuse un novo Portomarín, unha vila que non tiña nada que ver con aquel enclave orixinario do que fora durante séculos un dos burgos máis importantes do Camiño de Santiago e do que prácticamente só quedou esta igrexa. Os veciños de Portomarín, igual cos das encrobas coa térmica, pagaron o prezo do crecemento expansivo das hidroeléctricas. Pero, que beneficios deixou para o país a produción de electricidade? Como grandes productores de enerxía eléctrica, os galegos non nos beneficiamos dun prezo máis baixo no recibo da luz. O goberno de Franco estableceu unha tarifa única para a electricidade en toda España, tarifa única que segue vixente hoxe. Non obstante, nos anos 50 e 60, algunhas empresas importantes como Citroën, Grafitos Eléctricos do Noroeste ou Aluminios de Galicia viñeron a asentarse aquí, entre outras cousas porque había abundancia de electricidade. Non era máis barata, pero non escaseaba como pasaba noutras zonas de España. Hoxe, cos prezos do petróleo polas nubes, son moitos os discursos que presentan as enerxías alternativas nas que Galicia ten importantes potencialidades como unha panacea. Tamén hai voces que alertan de que detrás de algún destes discursos agóchanse intereses de grandes empresas que non sempre coinciden cos dos galegos. Neste capítulo falamos da industria en Galicia, de algúns proxectos fracasados e doutros exitosos. Falamos tamén dos avances e dos custos que tivo o progreso para o noso país. Percorremos tres historias con tres protagonistas curiosos. O ferro da terra para os altos fornos, o lume para o motor de vapor e a auga para as centrais hidroeléctricas. Os antigos falaban dos 4 elementos da natureza, faltanos un, o aire. Virá polo vento o futuro da industria e da enerxía en Galicia?